O hall da Casa Consistorial quedouse pequeno para acoller o acto institucional organizado dende o Concello para conmemorar hoxe o Día Internacional da Muller. A edición deste ano tivo como protagonistas especiais as mulleres da Cruz Vermella, encargadas ademais de ler o manifesto, no que se incidía na necesidade de que a igualdade alcance todos os ámbitos da sociedade. Hai diversas formas nas que as mulleres foron un motor das súas aldeas ou cidades, como líderes na educación, na economía, na cultura, na política e na loita por igualdade e justicia. Exemplos de mulleres que representan ese espírito son aquelas que traballan na cultura popular, como artesáns, escritoras, mestras ou artistas que preservan as tradicións, así como aquelas que loitaron por mellorar as condicións de vida das persoas máis desfavorecidas. Tamén tomaron parte no acto o concelleiro de Política Social, Raúl Treus, e o alcalde, Xosé Ramón Romero. Os dous destacaron o papel das mulleres ao longo da historia, recoñecéndolles o seu labor e incidindo na necesidade de seguir reivindicando a súa figura no futuro, co fin de acadar unha sociedade máis igualitaria, máis xusta. Esas diferencias entre o pasado e o presente, deses retos do presente para o futuro, que todos, especialmente os máis pequenos e os máis jóvenes, teñen que afrontar para contribuir a unha sociedade máis xusta, mellor e máis igualitaria. É un día importante, un día das mulleres. Hai moito feito, pero tendremos que seguir traballando día a día para que haga igualdade de oportunidades entre homens e mulleres, e o seu día de darlle visibilidade e estar aí, como non podía ser de outra maneira, desde as administracións, poñendo en valor un día como hoxe. O acto contou ademais coa nota musical do grupo Seica, formación xurdida da Escola de Música Municipal.